Dende o 2010, Saudarte é unha das grandes referencias da Fundación Galega contra o Narcotráfico no impulso de alternativas de ocio que afasten a mocidade do mundo das drogas. Esta mañá inaugurábase no Pazo Torrado de Cambados esta mostra que recolle os traballos elaborados pola rapazada tanto de Cambados como de Vilagarcía. Nos, desde a Fundación, pensamos que todo o que teña que ver co arte, co proceso da creación, coa creatividade dos chavales, pois é un camiño importante para evitar e erradicar despois posturas máis egoístas, egocéntricas, o de consumo de drogas e estupefacientes. No acto desta mañá o alcalde e o concelleiro de Cultura Cambadés poñían en valor este tipo de iniciativas como ferramenta para canalizar as inquedanzas dos máis novos. Unha forma magnífica de promover a saúde a través da arte. Neste caso falamos da saúde social, da saúde da prevención da drogodependencia sobre todo e de canalizar de alguma maneira as inquietudes da xente xoven a través da arte. Unha mostra como cada dos anos que fomenta a creatividade na mocidade, sobre todo a alternativa dun ocio responsable, explorando outras áreas como o arte e fuxindo de estereotipos das drogas e deste tipo de ocio, non? A exposición está composta por obras de alumnado do Instituto Asorei de Cambados e da Academia Moncosta de Vilagarcía. Ademais, 2 alumnos do Colexio San Francisco de Vilagarcía tamén aportaron os seus traballos a esta iniciativa. Saudarte estará disponible en Pazo Torrado ata o 15 de maio.